Pero a donde carallo vas con eso? A donde vas? A donde imos, Coviñas? Imos po Gran Sol. Gracias ao meu exhaustivo análisis, descubrín unha nova ruta. Imos chegar ao Gran Sol en 3 días. Arremos. E quen vai vogar? A que carallo se facería caso? Levo 7 horas bojando. Para mariñeiros nós. Que? Pica? Nah, nin rabo de peixe. É o mal é que se acabou a carnada. Ese non é o peor. O peor é que tamén se acabou a bebida. Pero tanto peixe había no Gran Sol, ou unha de dúas, ou está esquilmado, ou isto non é o Gran Sol. E como non vai ser o Gran Sol? Que é logo o desierto de Arizona? As cartas de navegación non engañan, eh? Que me estás chamando tonto? 3 días, 3 días. Levamos 15 días ou máis. Xa perdín a conta. E o carallo é que non temos víveres para ir pa casa. Coviñas, sempre te estás queixando. Se mal non recordo, aínda onte cenamos á carta. A carta náutica, comémola antonte. A tal hora comía un cristiano. Carallo, mira, só. Durmo un pouco. Este cabrón quere que durma para matarme e despois comerme como eses dos Andes. Dúrmete. Este cabrón non dá dormido. E como quede dormindo eu primeiro, vaime matar e despois comerme como eses dos Andes. Eu non teño sono ningún. Xa sabes que estou acostumbrado a non dormir cando anduve na mercante. Pois estate tranquilo, que eu estuve traballando en Noruega e alí un día dura como 6 meses. Tierra a la vista! Tierra! Xa toleastes ca fame. Onde estaremos, ó? Pola area parece Haití. Mira. Por alá vén alguén. É un negro. Socorro! Socorro! Gel. Gel. Espero que non sea caníbal. Caníbal son eu ahora mismo. Como se arrima a mí, métolle unha dentada. Socorro! Gel. Gel. Where country? Here. Here. Esta terra. Isto é area. Where people? People. Country here. Onde carallo estamos, oh? Que onde estades? Non ves alí o faro Vilán? Pois, eso é Muxía. Para mariñeiros dos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.